Boas tardes a todos e todas. Vou ser moi breve porque esta palestra é a continuación de a primeira que fixemos xa fai uns meses con Ricardo Gurriarán sobre Florencio Delgado Gurriarán. Aquela estendeuse un pouco demais e quedamos no barco, no Ipanema, camiño de Veracruz, non? Entón, realmente, ora, é dicir, a exposición vai ser precisamente dende o Ipanema e a vida de Florencio Delgado en México, que, bueno, foi onde viviu a maior parte da súa vida, facendo poesía, foi de onde fixo Galicia Infinda, onde se editou o cancioneiro de loita galega, en fin, donde artellou o último libro del, que é O soño do guieiro, non? Pois todo isto non lo vai tratar Ricardo, que Gurriarán, é dicir, que xa fixemos a presentación a outra vez. Digamos que Ricardo Gurriarán ten un libro que é un pouco a Biblia esencial sobre a vida, non sobre a vida exactamente, sobre a vida, a súa poesía e a política, a súa vida política de Florencio Delgado Gurriarán. Penso que, se se quere coñecer algo sobre a vida sobre Florencio Delgado Gurriarán en este sentido, hai que recurrir ao libro de Ricardo Gurriarán. Un libro que está editado, foi editado por Edicións do Castro, estaba esgotado, e ora, quen queira adquirilo, penso que é necesario, se alguén quere conocer a vida de Florencio, repito, está reeditado por la editorial Galaxia. Parece que é un libro moi importante. Aparte desto, non vamos falar dos méritos anteriores de Ricardo, solamente decir que a Cancioneiro de loita galega, que é un libro editado en México por Partido Galeguista e reeditado precisamente por Edicións do Castro, vai voltar a ser reeditado, creo que por Galaxia tamén, con unha introdución de Alonso Montero, que xa fixo a introdución polo Consello da Cultura, gracias pola rectificación, que xa fixo a introducción a primeira edición de Edicións do Castro, e con comentarios de Ricardo Gurriarán, o cual é moi interesante porque, bueno, hai certos poemas que requiren uns comentarios para situalos no momento en que foron feitos. Son poemas, a maioría deles, non todos, feitos durante a Guerra Civil, son poemas republicanos de defensa da República, e editados, a maioría deles, nunha revista que era o órgano oficioso do Partido Comunista, dos galegos do Partido Comunista, que era Nueva Galicia. De feito, hai un poema moi curioso que é Amencer, editado en Nueva Galicia, que non se reproduce no Cancioneiro de loita galega. Non se reproduce porque é un poema, bueno, tendencia moi comunista. Ten unhas loas aos soviets, a foice o martelo, etc. E, por outra banda, Ricardo tamén está a artellar a publicación, que hai que estar atentos a eso, da correspondencia fundamental de Florencio Delgado Gurriarán. Unha vez que pasa a feira. Unha vez que pasa a feira. Digo porque eu creo que hai moitas cousas da vida deste home que se nos pasa por falta de información. E, por desgraza, Florencio Delgado é un desos escritores galegos, nacionalista, republicano, como di Ricardo no seu libro, que quedaron pois esquecidos pola historia en función de outras personaxes, de outros guieiros non máis importantes, pero quizás máis significativos en momentos da historia, non? Entón, pois, a correspondencia que pode presentarnos Ricardo, creo que pode achegarnos máis a vida de Florencio Delgado Gurriarán.
Bueno, a Real Academia tamén vai editar unha selección de poemas que Galicia a miña patria, non? Que tamén está un pouco da túa man, creo recordar. Sí, vou facer unha pequena introducción. Sí. Con isto quere dicir que, digamos que a obra anterior de Ricardo, que é moi extensa, que toca temas, isto falamos antes da minería, de Valdeorras, e de minería do ouro, temas políticos, do movimento estudiantil, do movimento cultural, en fin, toca moitos temas. Bueno, pois, quería falar un pouco realmente do camiño que está tomando agora, non? E, bueno, vos deixo con Ricardo, que o que sabe realmente, dicir, se vedes ou estades a ler a antoloxía que se fixo sobre Florencio Delgado, ou a edición das poesías de Florencio Delgado en Xerais, ou os artigos que están salindo na prensa, vos ataparedes de continuo co nome de Ricardo Gurriarán, porque se recurre a Ricardo Gurriarán para falar de Florencio Delgado Gurriarán, ou non se pode falar de Florencio Delgado Gurriarán. É amigo, De nada. É amigo, De nada. Bueno, pois boas tardes. Volvemos ter un cheo. Eu quixera saber canta xente acudiu á anterior. Sí, pouca xente. 2, 3, 2, 4, 6, 7, 8. Bueno. Pero vin o vídeo. Eu non me estive, pero vin o vídeo. Un adiantado. Bueno. Moi ben. Entón, vou a pasar así rapidamente. Boas tardes, antes de nada, aos concurrentes. Especialmente temos un artista convidado hoxe a esta jam session. Autoconvidado. No, convidado, hombre. E teño familiares incluso tamén aquí que veñen a aplaudir, joder, a Clá. E entón, pois bueno, gracias a todos, gracias á amabilidade de Emilio, insisto, é amigo. E bueno, sí, dediqueime sobre todo á cultura non oficial. E entón, pois, de proscrito de toda a vida a ser reclamado, isto é de Dios. Nesta feira, bueno, isto parece un feirón. Pero bueno, aí andamos, aí andamos. Entón, vou facer unha pasaxe dunha, daquela, aos 7 que viñeron anteriormente, traía un pincho destes, pero eu da tecnoloxía pouco fago, e pouco sei, e non dou feito. E entón, pois non houbo iconografía. Entón, eu, antes de nada, quixera facer unha situación de escenario, non? Neste momento, temos un conflicto bélico, digamos, unha invasión, un golpe que se pode asemellar ao que aconteceu no 36. Hoxe estamos vendo un espírito solidario, de algún xeito se pode chamar así, e ver a acollida que están tendo os bombardeados, aqueles que están sufrindo esta invasión, e non quero entrar en moito detalle, por senón voume do centro da cousa de hoxe. Pero sí é certo que daquela só houbo un país e só houbo un presidente que, de algún xeito, proclamou a legalidade do Estado que tiñamos no 36. Foi o presidente Cárdenas e México. Foron os únicos que validaron a legalidade da República. Os únicos. E os que acolleron non só os intelectuais, como se está vendo na maioría das publicacións, sino tamén a xente do común que daquela, con sentido de compromiso, uníronse a favor da República e loitando contra aquela dictadura que durou tantos anos. Neste sentido, facendo analoxía, temos que aprender o que pasou e dada a situación e o escenario que estamos vendo por onde discurre a acción política neste país, que temos que estar un pouco cuidadosos e
cos ollos ben abertos polo que poda pasar. Dito isto, quero empezar dicindo que este home, que é un poeta de circunstancia, e digo de circunstancia porque un home que naceu en Valdeorras aos 6 anos, foise a Ourense, aos 10 a Palencia, e logo a Valladolid, e logo no 28 ao Barco, quitando un ano en Madrid, no 36 tuvo que fuxir, dándolle seu as canelas, e ir alá a casi 2.000 metros por riba do mar. E este home, que na máis estivo 14 anos en Valdeorras, foi un poeta de circunstancia, a meu modo de ver, e sen saber moi pouco de literatura, de poesía, como rama da literatura, e de entrar nos poemas, os que me gustan e os que non me gustan. Nada máis. Pero sí, fun capaz de facer unha biografía de unha persoa que non era da historia oficial, por iso non se coñeceu tanto entre o tramo do 99 ata agora, e, bueno, pois, algúns teñen que tragar co poeta republicano galeguista e valdeorrés, como se ten dito desde hai 23 anos. E aquí estamos nesta obra. E é de circunstancia porque os primeiros poetas, como se pode observar, bueno, pegaría, e isto porque non vai, bueno, vai. Bueno, pois aquí temos, por exemplo, un poeta, o Coballón, e vou falando sobre a marcha. O Coballón é a gran área de explotación aurífera dos romanos na entrada de Córgomo, que aínda queda no Coballón, hai forna, fornalla, fai alusión aos fornos de meter o que son os produtos ou subprodutos das terrazas aluviais auríferas, para meterlas no forno. Hai Coballón, hai balsadal, de balsa, e a mesma palabra Córgomo fai unha alusión etimolóxica do tema de corrugi, canal, canle. Ben, dito isto, este home, os primeiros poemas, sendo un mozote, é a súa terra, é dicir, o Coballón, que é a gran área esta de explotación, método Ruinamontium, como decía Plinio, o vello. Lle dan unha terraza alá onde se poden observar as bocarribeiras, tanto do Sil como do Leira, onde os seus antergos viñeron aproximadamente no século XVI, XV-XVI, vindo do País Vasco, que eran gorriaráns, probablemente agotes, probablemente pode que ser xudeos, pode ser, escapando da Inquisición, e por adquirir a condición de fidalgos, e vir para lá, que a chancelería de Valladolid estaba moi lonxe de Galicia, máis distante, e probablemente non terían problemas. Pero tamén Florencio, pouco máis adiante, escribiría ou faría un poema ao Rei Señor no ano 23, creo que é. 23, que tería 19 anos neste momento, ao xeito dos vellos bates, que moi pouca xente facía eso naquela altura. Me parece que e en Cataluña. Isto que empezou a facer Florencio naquel tempo en Valladolid, cando era un mozote que estudaba Dereito, seu pai era funcionario e andivo dun lado para outro con tal de ubicarse nun sitio onde pudesen estudar os seus fillos. E os antepasados deles eran agrimensores ou peritos agrícolas, mellor chamados, actualmente, e era funcionario e podía máis ou menos trasladarse onde pudesen ter formación os seus fillos. E o Rei Señor é a primeira pegada de Florencio escribindo antes de retornar a Valdeorras no ano 28.
este é o poema con mellor claridade, o modo dos vellos bates. E estas son, pois, fotos da terraza, que a vemos perfectamente, o silvai neste caborco chamámoslle ao que é a cunca do río, e a Santa Marta e a terraza da súa casa, que sempre preguntaba por ela. Hai fotos familiares, Florencio, seu irmán Edmundo, e por ali algúns familiares máis. Vou aí rápido. Este é Florencio aquí enfrente, na Praza Maior do Barco, era onde traballaba Florencio, que está aquí detrás, nun bufete de abogados, cando veu no ano 28. Aquí quería darlle aquí. Aquí este é unha celebración no ano 31 de toda a familia. Aí está Yayo, aí está o teu avó, o teu bisavó, está toda a familia xunta. Este é o primeiro poema publicado de Florencio. Curiosamente, fala dos castiñeiros, pero puxéronlle de título Carnaval. Foi aí trabucouse o editor e puxonlle ao primeiro poeta. E desa coincidiu ali con un xuiz ben coñecido que foi presidente da Academia, Sebastián Martínez Risco, estaba de xuiz de primeira estancia en Valdeorras, e díxolle que non lle gustaba nada eso de corgomófilo, que era eso de corgomófilo con K, que era o alcume, como asinaba Florencio. Esta é na plaza do comercio da familia, e á esquerda aí estaba pegado o seu bufete onde traballaba. Este é un banquete republicano naquela época, e este é o primeiro libro que publicou en 1934 con moi boa crítica en Galicia inteira, é dicir, na nosa terra. Publicaba, sobre todo, voume poñer un pouco máis para aquí, que podo ver mellor. Publicaba en a nosa terra, publicou no Heraldo de Galicia, que segunda época en Ourense, e Bebedeira fixolle a portada moi acaída. Eu penso que, aquí se ve mellor, sí, creo que é un racimo de uvas, que Bebedeira, que en principio podíase pensar que gustabanlle moito, pois unha pía de beber, por decir algún nome, o nome dunha planta. Perdón, é que está xusto nos cables. Te podes cambiar con Emilio? Sí. Non importa de posición. Porque están os cables aí. Ben, non hai problema. Para evitar, se mandamos... Sí. Non te movas moito. Dicía que Castro Arines... Non che fai falta telo cerca, non? No. Castro Arines, que era un dibuixante magnífico, ilustrador, etc., fixo unha portada moi acaída, moi, casi, diría, que casi 10 anos atrás, antes da onda Art Deco, bastante elemento modernista, Art Nouveau, que bueno, tivo moi boa acollida, tivo, xa digo, críticas, pois, desde Carballo Calero, a Ourensán Ramos, que era do Partido Galeguista, colega del, a Antón Vilar Ponte, a don Ramón Otero Pedrallo. Toda esta xente escribiu sobre Bebedeira con moito entusiasmo e vendo bastante tal. Que pasa? Ata aí, efectivamente, despois de facer unha loita galeguista, porque montaron a Irmandade Galeguista, montaron en Valdeorras no ano 30 e celebraron o primeiro Día de Galicia en ese ano, 1930. En contacto con don Ramón Otero Pedrallo, tamén estiveron próximos ao Partido Nacionalista Republicano Ourensán, e enseguida a súa pluma serviu de ferramenta para facer un tipo de poesía de circunstancia, de carácter sociopolítico e de carácter, digamos, reivindicativo, de terra, de cultura e de lingua. E tamén
contra o castrapo, é dicir, con aqueles, hai un poema del que se chama Fala en Castelán, que é moi significativo en este ámbito. Eu entendo que Florencio daquela fluctuaba e quixo facer un bebedeira en uns momentos bastante difíciles, porque el significouse bastante no tempo do 34, cando as folgas de Asturias e a Revolución de Asturias, e foron capaces os galeguistas valdeorreses de acompañar a Alexandre Bóveda e a Castelao na súa viaxe ao desterro, acompañado dunhos cantos valdeorreses que acompañaron ata fora de Galicia desde Monforte, e era un home significado daquela, e fixo unha bebedeira orientada aos castiñeiros, ás bocarribeiras, aos paxaros, aos insectos, a flora, a fauna con carácter xeral, ao cromatismo valdeorrés, os cores de estación, e todo eso, aparte dos amoríos, que gustaba moito do galanteo, dos amores, do baile e da música, pois todo eso está en bebedeira. Andando no tempo, chega o 18 de xullo, como pon ali, Florencio foxe, e xa nos situamos un pouco donde quedáramos, pero quería a maioría dos que viñeron agora, pois poñerlos un pouco en situación para decir onde vivía e como se movía Florencio naquel tempo. Aquí tamén, sendo poeta de circunstancia, como antes comentou Emilio, aquí tamén ese poeta de circunstancia tamén puxo, despois dunha fuxida bastante, digamos, con un itinerario bastante fastidiado, é dicir, era un home que fixo campaña polo estatuto, un home que o 1º de maio moveuse, un home que nas eleccións de febreiro do 36 puxo tal, un home que escribía a favor do galeguismo naquel momento, e este home é significado, polo tanto, tense que agochar, chegado o golpe de Estado. E trata de pasar desapercibido até que comeza un itinerario indo primeiro a Zamora, onde vivía o seu irmán, traballando tamén como a tradición familiar no tema do agro, de especialista na agronomía. En Zamora non pudo estar moitos días, entón trasladouse a Valladolid, un amigo falanxista acolleuno na súa casa, díxolle, non seas tolo, coño, faite falanxista e tal, non quixo nin de coño, vamos, dixo que non, que con eso non tal. E marchou facendo, vamos, sendo favorecido por un familiar político que traballaba en obras públicas, fixose pasar por técnico dos topógrafos que levan os paus e iso e tal, e chegou á liña de Tourén e pasou rapidamente para lá, estivo un tempo, despois dixéronlle que tiña que marchar para un sitio onde houvese máis xente e pasase desapercibido, con bastante connivencia dos guardiñas e dos oficiais daquela entidade, por onde pasou logo Soto, por poñer un exemplo, Valenzuela. Dalá pasou, despois de estar en Porto un tempo, pasou comprando unha pasaxe clandestina, pasou a Burdeos, foi debaixo dunha cama todo o itinerario marítimo, estivo en Francia un tempo e logo pasou a Barcelona. Incorporouse ao exército, estivo en unha especie de batallón intelectual baixo o mando do Estado Maior, aquí, que dirixía Lister, que coñecemos casi todo o mundo, e onde estaba de comisario político Santiago Álvarez, e onde estaba o que acabo de mentar Ramón de Valenzuela, e onde estaba Florencio, e algúns máis coñecidos. E aí, xa no declinar, e despois de escribir uns cantos poemas sobre as barbaridades que fixera o golpe de Estado e aqueles responsables políticos que o
rearmaron, e de escribir, tirando directamente a diana de Francisco Franco, o dictador, que lle dedicou 2 poemas onde lle chamou baboso caracol, entre outras maravillas, que non vou reproducir aquí porque é bastante longo, pero en calquera caso tense en calquera de todos os libros que se publicaran dun tempo esta parte. Aí, enseguida, reconvertiuse a acción para o que estaban destinados nese batallón, onde trataban de sacar os que estaban loitando no monte en Galicia a través de Portugal, seguindo o itinerario de Florencio, reconvertírono por solidaridade de todas as sociedades de emigrantes galegos en América, tanto no norte, en Estados Unidos, onde desde agosto Castelao, Soto e outros moitos políticos estaban facendo campaña a favor da República, recadando cartos, eles solidariamente, que foron os que 3 barcos fletaron para levar a México a xente exiliada unha vez perdida a guerra, trataron de ir organizando, sacando dos campos de concentración onde estaba a xente que traspasaba a fronteira e en coordinación co Frente Popular Antifascista Galego, dependente das sociedades galegas confederadas de Nueva York, onde estaban os que citei, e a través da Federación de Sociedades Galegas de Argentina, os que foron capaces de recadar cartos e montar e preparar e organizar con moitas dificultades o exilio aqueles que quixeron non quedarse en Europa, como foi o caso de Florencio e moitos máis. Marchan o día 15 de xuño e chegan o 7 de xullo, San Fermín, despois de unha avaría do barco Ipanema, chegan a Veracruz. Estes son unha serie de poemas que escribiu Florencio, a doble moral, os falanxistas que ian a misa e daban pistoletazos e mataban a xente, etc. etc. Esta é unha casualidade que é que entre 1938 e 1941 aparecen ata 19 poemas de Florencio no Compostelano, que era un periódico ultraconservador que se publicaba en Santiago, pero é curioso, algúns deles incluso en primeira páxina. Eu non pude... Sempre había un infiltrado por ali que podía filtrar algunha cousa. Se non responde a esa razón, non sei como pudo publicar Florencio, cando estaba en búsqueda e captura, 19 poemas nun xornal de Santiago, e cando era coñecido. Este o Ipanema, estes son 2 telegramas das sociedades galegas confederadas, eu creo que de Ramón Mosteiro, que era o seu secretario, e estes son os galeguistas que de algún xeito viaxaron no Ipanema, que son moitos. O Ipanema era un barco dedicado ao traslado de gando e foi reconvertido para levar aos exiliados galegos a México. Aí están xente coñecida, desde Elixio Rodríguez, Roxelio Rodríguez de Bretaña, os 2 ourensáns como el, da provincia, e algúns galeguistas máis coñecidos, o fillo de Ramón Cabanillas tamén, e algúns máis. Lope Durá, que tamén logo foi significado no ámbito político, bastante significado, que os 2 asinaron o Pacto de Galeuzca, reviviu de novo como elemento fundamental para ter unha continuidade naquel momento que en 1944 falaba o requisito último para ter un estatuto avalado polas Cortes Españolas Republicanas, que foi o ano seguinte cando deron este paso adiante e, bueno, de algún xeito ter algún certo protagonismo político e deu lugar, entre outras cousas,
a que no goberno Giral entrase Castelao de ministro sin cartera pouco tempo despois. Dito isto, chegan a México, máis ou menos, é curiosa o soneto de Florencio, mira que carallo onde viñamos a dar a 3.500 metros sobre o nivel do mar. Calorías, vitaminas tienen las comidas chinas, preparada con espero por muy poquititos fierros. Si en chinos o nipones haces tus colaciones, te llenarás de prótidos y lípidos por pocos tostones. Bien, aí, pois, bueno, os primeiros tempos foron de búsqueda de traballos e tal, que, bueno, ainda que poucos traballos había, pero estuveron buscando e foron, é dicir, o amigo Cárdenas, que foi, como dixen antes, quen acolleu o exilio, si a cuarta circunstancia de tal foi a política, é dicir, a ferramenta da poesía de Florencio contra a dictadura xa proclamada. Aquí hai un primeiro momento no que existe un certo unitarismo a hora de iniciar a actividade política naquel tempo de chegada, recén chegada do exilio. Unha serie de elementos que eu significo logo de facer atractivos culturais, como pode ser un Ateneo Republicano Galego, como pode ser un Fogar Galego, como pode ser o Grupo Saudade, que foi a primeira revista que desde 1942 se puxo a andar. Si montaron tamén ese ano do ano 42, montaron unha Alianza Nacional Galega de certa relevancia, precisamente porque estaban aí prácticamente casi todos os grupos políticos que funcionaban antes do golpe de Estado no país. E estes, pois, desde os socialistas negrinistas, non prietistas, incluso algún diputado coruñés, republicanos máis ben mornos, galeguistas e comunistas. Fundaron esa Alianza Nacional Galega con un órgano de expresión chamado Galicia, e que funcionou ata o ano 47, curiosamente, cando declinou, de algún xeito, o activismo político por un pouco de desesperanza, unha vez que, rematada a guerra, os países triunfadores da Segunda Guerra Mundial non meterán man, valga a expresión, na dictadura de aquí. Entón, pasaron de decir que este ano cae, poñendo o pulgar encima da mesa do Tupinamba ou de calquera dos sitios onde tiñan os parladoiros, os republicanos, unitariamente, hasta aquel momento que funcionou, moi ben, con unha coherencia fora do normal que estaba a acontecer noutros lugares, como Francia, como tal, pero aí funcionou unha sintonía de país moi interesante que está por estudar, creo, e que hai que abordar ese período tan interesante do 41 ao 45, porque así como habendo un Saudade que estaba funcionando, que foi máis alá de reencontro e de encontro, facendo unha publicación que primeiramente tivo dúas épocas, outra despois nos anos 50, pero aí publicaron 5 revistas de certo interese, unha aberta, e que o Partido Galeguista, o segundo ano de Saudade, pois publica este libro que tamén fixo referencia o meu presentador, Emilio. É curioso que aquel libro, que ten un interese bibliográfico moi importante, é unha publicación do Partido Galeguista e é unha publicación que recolle bastantes escritores e que Florencio ten
un papel importante como editor responsable. Nese libro, neste libro vermello que vemos aí, Florencio asina, sobre todo por medo a que tomen represalias sobre os seus familiares, Florencio utiliza o pseudónimo Nadel, que significa agulla en alemán. 16 poemas, todos eles moi dirixidos ás falcatruadas dos fascistas que utilizaron, digamos, o poder e sumarse ao poder do golpe naquel momento, fixeron en Valdeorras, fixeron con Alexandre Bóveda, 2 poemas a Alexandre Bóveda, e outros 3 ou 4 tamén de Valdeorras, sobre a xente, xa digo, tanto o Clavel, que era un guerrilleiro que estaba no monte, e un compañeiro del que na ponte da Vivei asesinaron nunha cuneta, García Núñez, Abdón II García Núñez, que era abogado como él e era un dos líderes galeguistas daquel momento. Entre outros, tamén, está aí escrito, un himno galeguista de Valdeorras, que eu creo que pode ser da súa autoría, porque esa é a súa letra. E aí están outros, a Irmandade Galeguista puxeron a marcha xa, creo que no ano 41, no curso 41-42. Esa revista Saudade, creo que é o primeiro número, e aí é un poema. Este é un poema curioso que logo volveu a publicar en O soño do Vieiro, que, cando veu Florencio aquí, unha das cousas que non quixo esquecer é que, así como o Instituto de Estudos Valdorreses, o seu amigo Pepe Gallos e tal, quixeron publicar 2 cousas, el sempre existiu, desde a segunda vez que chegou ali, que chegou aquí a Galicia, que quería publicar os seus poemas de loita e de combate, que fundamentalmente eso é o que quería publicar. E este trouxolle algúns problemas, porque hasta na casa de Isaac Díaz Pardo, porque así como Galicia infinda, o seu segundo volume de poemas publicado, foi publicado por Galaxia, pasou para arriba, para o norte, a publicar os seguintes, os 2, Cantarenas e O soño do Vieiro, con Isaac Díaz Pardo, que era un republicano. Probablemente, témolo falado, que Emilio é un avanzado investigador dos poemas de Florencio, independentemente de outros poemas de outros autores, pero de Florencio sabe moito, que probablemente aí houbo algo. Non sabemos o que, pero probablemente ese desplazamento para arriba pode ser que non concordase demasiado con Galaxia e coa súa acción política trasladada ao culturalismo desde finais dos anos 40 e coa creación de Galaxia no 50. Pode ser, pero tamén, por outro lado, é un pouco disociado que, sendo o que quixo festexar a conmemoración do centenario no ano 63 e que ven a ser as letras galegas co que agora está celebrando, porque ao final celebra el tamén, fundamentalmente, que é difícil que fose máis ou menos embaixador deso, que ao mellor foi coincidencia de desavinzas que houbo pois desde o número 2 que dirixiu Florencio como coeditor de Vieiros. Pode ser, pero a mí pareceme raro e que tomase esa decisión unha vez que chega aquí e tal, e que vai a Edicións do Castro, pero así foi. Entón, é unha segunda lagoa que hai que investigar cando haxa máis material ao que podamos chegarnos e que podamos investigar con un pouco máis de base, pero hipótesis podemos lanzar algunha.
sí que houve desavinzas, sí que deixou non por vivir en Guadalaxara, senón porque non lle enviaban os textos nin Soto, nin os outros codirectores a Guadalaxara, senón porque el quería realmente ou efectivamente ser responsable editor coeditor e recibir os textos. De feito, Florencio, teño que beber. Florencio, creo que estou en circunstancias de poder afirmar que foi un adiantado na cuestión lingüística. E o digo, primeiro, porque falaba xa do achegamento ao portugués como lingua irmá para manterse. Segundo, porque quería dar un paso adiante e saír da linguaxe literaria exclusivamente. Incluso facía alusión a que tamén se podía falar en algunha carta a don Paco Fernández del Riego, significando que hasta de dereito administrativo, como decía don Ramón, e supoño que se referiría a Otero Pedrallo, dicía, e el incluía, pero é que tamén de técnica, a parte de dereito, de ciencia, de música, de arte, tamén se pode falar en galego. Veñan máis artigos para vieiros, e isto decía para o número 2, que ainda dirixía el. E este tipo de indicación. E logo, mentras non teñamos tamén unhos elementos fundamentais para unificar determinados códigos lingüísticos, tamén imos ter moitos problemas. Por iso, eu fago a afirmación hipotética de que foi un pouco visionario no ámbito lingüístico. E notase tamén nese, el que lle gustaba moito as linguas, falaba portugués, como botou ali uns meses en Porto, xa aí plasmouno directamente, da mesma forma que pasou outros meses en Francia, falaba francés, tal, e tiña rudimentos de inglés porque ainda tiña algunhas libretiñas escritas de iniciación ao inglés e tal, tiña moita preocupación pola lingua, incluso por las diferentes ramas da lingüística que aplicada ao galego e a recollida de datos do galego, como podemos ver en algún dos apéndices do libro citado. Pero el tiña, é dicir, de feito, creo que xunto aquela caída de brazos despois do 45, que se dedicou 5 ou 6 anos a facer traducións do francés e que gañou un concurso no ano 46 e que lle publicaron no 49 con Luis Tobío e con Plácido Rodríguez Castro, a versión é unha segunda parte. E a terceira da circunstancia da preocupación lingüística de Florencio. Outra é o agradecemento ao quen acubillou, é dicir, a Cárdenas, quen acubillou o exilio, e non é o exilio dos de a pé e dos intelectuales, dos catedráticos de universidade, das diferentes universidades que foron para lá, como os médicos ou os arquitectos, dos que se fala e dos que se publica. Pero tan solo Dolores Pla fixo un dos primeiros, e, bueno, a mí Dolores Pla non teño que decir que máis que facerlle así, que foi a que lle fixo unha biografía e un dos primeiros non só en México, sino prácticamente no mundo inteiro, un traballo de historia oral de recoller a memoria do exilio. Isto se fixo en México, o fixo Dolores Pla, e o primeiro traballo que fixo, aparte de coller unha entrevista de 160 páxinas de Florencio, que foi a miña guía para establecer un pouco as diferentes etapas vitais e de compromiso de Florencio, Dolores Pla fixo o primeiro traballo sobre os nenos de Morelia. Os nenos de Morelia foron 500 nenos que, fletando un barco, nas frontes de guerra, Andalucía, Cataluña, Valencia e Madrid,
foron trasladados a México, a Morelia, que está en Michoacán, e no ano 37, sí, no ano 37 foron trasladados para lá e deixou depositado dentro das entrevistas orais un fondo interesantísimo. Desgraciadamente morreu dun accidente doméstico, era catalana, filla de republicanos, marchou ali a México no 66, ela nacera no 54, aos 12 anos, e, bueno, fixo a carreira de Historia, fixo o doutoramento e entrou no Instituto Nacional de Antropoloxía e Historia e foi unha persoa moi importante ligada ao tal. Logo fixo outro sobre o exilio dos cataláns tamén, moi interesante, pero é unha persoa clave no exilio. Ben, aquí Florencio cásase tamén, ten familia, e esta, concretamente, esta foto son as Cortes de México e a reunión que tiveron para validar o Estatuto de Galicia. Aí están, pois, Elixio Rodríguez, está Florencio, están, bueno, prácticamente Cabanillas, Balín, Roxelio Rodríguez Betraña, prácticamente está o Ipanema máis os arxentinos. A etapa do que estamos falando, a baixada para facer, tamén, aparte, é curioso, pero para Vieiros, que traballou moitísimo Florencio, para Vieiros, sobre todo na solicitude, mandaralle unha manchea de traballos, pero pedía traballos de economía, pedía traballos de todo tal, ao seu, digamos, correspondente aquí, que en Galaxia era don Paco. E aí, en Vieiros foi un triunfo. Vieiros foi prácticamente, ao meu modo de ver, Luis Soto, seu amigo Luis Soto, que te ríes? Que, vamos, eu creo que é a mellor revista a nivel de calidade de edición, de contido e de plumas que se fixo, ainda que foi efémera, que tivo 4 números e moi distanciados, 59, 62, 65, 68, e, bueno, creo, xa digo, que é, vamos, de unha ponte interesantísima, e que, bueno, Soto foi un valedor e, digamos, un home que do Partido Comunista no ano 64 é un dos fundadores, xa un pouco antes, da UPG, e Vieiros foi un dos introductores. Naquel momento tivo certos problemas Vieiros aquí, pero, bueno, foi funcionando co paso en man e con xente moi suscrita e con moita colaboración de moita xente. Creo que facendo un limiar amplo, esta Margarita Ledo editou, creo que foi a Nosa Terra, unha edición facsímil que ainda se pode atopar por aí en algúns sitios, e moi interesante o ver isto. Aí temos a segunda obra de Florencio, o segundo poemario, no ano 60, decembro do 63, pon no tal, pero salió en xaneiro do 64, debían ter ali medio tal, estaban pendentes da censura, e, bueno, aí Florencio ten unha nova, non sei se chamarlle fasquía, faciana, que é unha serie de poemas que foi elaborando desde principios dos 40, onde pon en diálogo a cultura, neste caso a lingua, náhuatl e co galego. E é moi curioso, moi curioso. A Emilio é o que máis lle gusta, non, das obras del. Poñer en diálogo, pois,
ele era moi musiqueiro, Florencio, é dicir, gustáballe, xa dixen antes, a música e o baile, pero Florencio, nos seus poemas, ten unha musicalidade, é un home que incluso os títulos dos seus poemas, pois desde rumba, tango, son, xarabe tapatío, que é un baile de michoacano, e ten unha serie de aspectos transversais da música e pon en diálogo o galego e esta lingua citada de tal difícil pronunciación. E eu creo que iso ten que ver, pois, con unha querencia ás culturas diferenciadas e ás culturas singulares, minoritarias, como era o caso desta cultura, que só moi poucos investigadores se dedicaron a ela, e Florencio ten inédito algunha poema náhuatl trasladada ao galego, inédita, que feita por un historiador e ao tempo poeta, Horacio Quiñones, que se chama, foi Premio Nacional de Literatura mexicano, e este poema ten que ver con isto, con este rescate, con esta poñer ou visibilizar isto que que supoño que tamén ten que ver con co que fixeron os conquistadores e todo o aplastamento de culturas e de linguas e de tal, pero chama a atención que non puxeran énfase en este rescate e en os propios investigadores mexicanos, e que un tipo como Florencio chega aí, como fixeron algúns en Cuba, pero moi poucos, que sea capaz de, meterlle o dente, ou polo menos de introducir elementos singulares de toponimia, porque gustalle moitísimo a toponimia, desde poemas como Toponimia en Xebre, poemas como Guan de la Era a Novo Campito, que eran xa dos anos 30, e que Florencio quería poñer en valor o tema da toponimia. E este home, eu creo que tamén é que singularmente un agradecemento a Cárdenas tamén ten que ver con eso, ten que ver con un agradecemento á xenerosidade do goberno mexicano e dicir aquí o galego tamén quere rendirlle algún homenaxe á singularidade lingüística do que falaban aquí os aztecas e outros que viñeron despois. Pero, dito isto, en Galicia Infinda reflexa esta experiencia poética de poñer en solfa ou en baile a esta lingua totalmente esquecida, tal. Eu non sei se é oportuno, mellor ou non, poñer a Florencio cantando con un ripiniqueo, pero non sei se aquí se vai escoitar, por iso preguntaba antes se se podía... Poñéndolle máximo volumen, non sei, non? Sí, eu, falando da musicalidade, eu creo que podemos probar, a ver, pero vou cerrar aquí, se me permitide, solo 30 segundos. É un cachiño que recolleu o fillo cando tiña 80 e pico anos, Florencio. Bueno, isto fixo un fillo, o tecleo é da Remington, que tecleaba el cos poemas e os facía aí, pero é curioso que, bueno, e o que pasa que Florencio gustaba moito de acompañarse da percusión no acompañamento dos alalás e das mueñeiras e de todo o que danzaba e o que facía.
Deixame o reloxo que non sei como vou de tempo, porque igual Señor, estou... Me caja en la vera, Dios. Isto dá pa moito. facemos a terceira. Bueno, primeira viaxe á Terra. Ano 68, un ano singular. E veu, ademais, en xullo. Chegou casi como o Ipanema. Chegou a principios de xullo, a Valdeorras. Bueno, eu desta viaxe que fun testemunha, é dicir, para min, xa o dixe, me parece outra vez, para min Florencio era unha cousa que estaba ali no ceo. Meu pai, cando recibía a carta, leía así na familia, leía, bueno, o tío Florencio, e o tío Florencio, e o tío Florencio, e o tío Florencio, é dicir, a tradición familiar de educación, que era do silencio, tamén tive un pai que tivo algún problema, tivera que marchar despois da guerra, pero non se sabía máis nada. Tivo que marchar despois da guerra, e, bueno, e tal. E eu acompañei o meu pai á estación do barco para recibir a Florencio. E cando recibín a Florencio, eu toquei así, pois, existe, Florencio existe. Coño, quería saber aquel tío que marchara e que isto e tal, non sei que. E, bueno, e realmente quedei abraiado, non? Porque, bueno, ali puxéronse en solfa os dous, aqueles parecían un blues, daqueles que o Col Rippons e tal, e non sei que, e veña a falar, e veña a darlle un outro e tal, non daban feito, porque foran coleguillas durante o tempo aquel, moceaban, excursioneaban, e facían de todo, e supoño que reirían, beberían e bailarían, pero foi aquel, bueno, fundíronse nun abrazo e tal, bueno, e ele xa dixo enseguida, bueno, tiraremos cara a Córgomo e tal, e tiraron cara a Córgomo, bueno, asistín a entrada do pobo e tal, e como a xente, bueno, a parte de empezar a chorar e dicirlle ao meu pai, Gonzalo, vas meter que dar unha hostia que estou chorando como un meniño, entrou en Córgomo, e ali en Córgomo, pois a xente miraba así na plazuela, que era onde se aparcaba, miraba e tal, e dixía, será ou non será, será o Florencio, será ou non será. Bueno, despois tivo bastante boa relación coa xente, coa veciñanza, e foi ben recibido e tal, pero é curioso, esas vaguas, e despois das vaguas tirar e empezar a danzar así, xa lle pasou todo e tal, tivo tamén momentos de emotividade na primeira, é dicir, era un home moi emotivo, é dicir, non pasei a tratar de trasladar a miña impresión do que vin naquel home. É dicir, eu despois o coñecí na segunda e na terceira. Na primeira, eu estaba como espectador. Ben, vin a Florencio e, por unha grabación que lle fixen a Fernández del Riego, dixo, Florencio era católico, pero era un católico, digamos, light, no sentido de que non trasladaba o seu, nin era tampouco ortodoxo, nin cousas desas. Foi a ver os seus amigos de Vigo, como así que veu a Coruña a ver os seus amigos de Coruña. Aquí coincidiu con unha homenaxe que lle fixeron a Virginia Pereira, viúva de Castelao, que aquí coincidiu con don Sebastián Martínez Risco e algúns amigos máis de aquí, de Coruña, galeguistas, de militancia galeguista, e estuvo pudo ser que naquel momento, no 68, coincidindo con Isaac Díaz Pardo, Cios do Castro, que fora o primeiro contacto para trasladar para arriba a edición das súas últimas obras. E estivo en Vigo, e estivo cos galeguistas de Galaxia, estaba tamén Xosé Manuel Beiras, e foron a unha misa do Padre Seixas. E entón volveu chorar. E soltou isto, o di, que estaba sentado ao lado don Paco del Riego naquela grabación, di que cando empezou a chorar, el quedou sorprendido e tal, saliu o Padre Seixas, foi ali, fundiuse así nun abrazo e tal, e dixo, xamais pudera eu ter pensado vivir isto que tantas veces soñei. Iso foi a resposta, e chorou.
En Madrid, que fixe unha excursión cas súas sobrinhas que quería ir a Toledo a ver o enterro do Conde Orgaz. E igualmente, contado pola súa sobrinha, a súa sobrinha carnal, Consuelo, que eu pedinlle que me dera a impresión do reencontro de Florencio, non? Independentemente que dixo que era un home moi afable, que era un home discutidor, e que, sobre todo, cando el creía que tiña razón, e que era unha persoa moi sensible. E esta sensibilidade é precisamente esta sensibilidade é precisamente a que mostrou vendo o Greco, que de novo volveu chorar. Chorou 3 veces na primeira vez. De acordo? Eso, digamos, de algún xeito, eu creo que a primeira vez veu a Coruña, viu galeguistas, estivo con eles e tal, foi a Vigo, igualmente, estivo en Ourense. Don Ramón non sei que tiba que facer, pero quería velo a todas tal, pero non houbo encontro. E sentiuse en Córgomo, aparte de ver por última vez as súas dúas irmás e o seu tío Manuel, que é un que sale nunha foto por aí, na Boca Ribeira, pois sentiuse como un reencontro destos que, bueno, eu teño que vir para aquí. Non conseguiu convencer a familia, dixo a muller, bueno, como vou ir a meterme en Córgomo? De broma, se me levaras a Coruña, se me levaras a Vigo, moi ben, pero Coruña, e os fillos tampouco, entón, non houve, marchou frustrado, trouxo de novo no 76 e quixo reflotar ao Partido Galeguista, que manda carai, non tivo éxito, eu creo que pudo influir aí, precisamente, o traslado para arriba, como hipótesis o formulamos xa. E creo que Florencio, a última, sí que tivo así unha especie de comunión, sendo recibido tanto como correspondente, como o lector do pregón do barco, reconocemento, publicacións sobre todo de Cantarenas, e logo en México xa recibiu a edición do Sono do Guieiro, pero eu diría que Florencio daquela, que sí, vamos, baixo o meu punto de vista, creo que se sentiu, eu vivino, sentiuse satisfeito de ter chegado e ter recibido dese xeito. Houve unha persoa que o axudou moito, que é Pepe Galloso, un antigo membro da Irmandade Galeguista Valdeorresa, e que o levou e o fixo de anfitrión del nas súas, sobre todo na terceira viaxe. Florencio desa encontrouse con outro valdeorrés singular, que é Lauro Olmo, que, vamos, tamén, digamos, foi valorado, é un home que viña da transición e de levar unha vida bastante comprometida e que non tiña un recoñecemento no ámbito teatral como debera ser, sobre todo por ser un vermellón roxo como foi este home. E tivo encontros, non tivo desencontros, era un home que desfacía as desavinzas, era un home que xogou un papel moi importante no ámbito do exilio como integrador e superador de desavinzas, e logo era un home cunha personalidade, é dicir, moi tranquila, moi pouco de levantar a voz. Bueno, eu diría, traía unha cinta, pero vexo que me pasei de tempo, facendo unha valoración a súa dona, que ainda vive, que leváballe 20 algo anos, Celia, que fala do seu
do seu marido, unha entrevista que lle fixen eu mitade dos 90, a primeira vez que fun a México para facer o libro. E aí, unha das cousas que máis valoro desta entrevista con Celia, que dice textualmente que eu nunca lle oín falar mal de ninguén. E iso é moi difícil atopalo hoxe en día. Ni unha palabra mala de ninguén. E tivo, xa digo, desavinzas con xente e tal, pero ni unha palabra nunca saiu da súa boca falando mal. E, bueno, é unha característica que é moi laudable. Aquí temos a segunda viaxe. Escribía, é dicir, é curioso que na segunda vez que veu tivo un infarto de miocardio en Madrid cando iba a marchar. Podemos ver aquí, fui a parar a la ciudad sanitaria Francisco Franco, yo, republicano, galleguista, etcétera, manda carallo. Por eso, con la música que ya conocéis, Barrilito, compuse una corta canción al estilo de los 2.500 metros sobre el nivel do mar. Mira que carallo onde viñen parar a ciudad Francisco Franco pras coronarias, citar, corona de corona, de monarquía. Mira, etcétera, tralará, para as coronarias, claro. Bien. Aquí está o que comentei, pregoeiro académico e cantarenas. E, bueno, aquí está a terceira vez que veu, aquí con diferentes persoas, aquí con outras persoas, aquí, aquí, en esta carta, o seu amigo Pepe Galloso, que se enrolou despois no corpo xurídico do exército, tivo que escribirlle a Casa Militar do Rei a un tío destes, como se chamaba, aquel asturiano que era xefe da Casa Militar, axúdame. Tal Gabino, non? Sabino. Fernández del Campo. Gabino Fernández, ou Sabino. Sabino Fernández del Campo. Escribille unha carta dicíndolle a ver se podía o Rana Solen que citei antes, a ver se o podría editar e tal, e non sei que incluso Isaac Díaz Pardo dixo, coño, habría que ver que a ver se quitamos algunha cousa ou poñemos un pé de páxina para que se poda liberar da carga que ten, porque é un poema antimonárquico de cuidado e iso non a censura e non sei que. Isaac andaba tolo e o fillo igual. E escribiulle ao Sabino e dice, bueno, poñéndose de perfil e mirando por outra parte, e ao final, vamos, puxo un pé de páxina, efectivamente, e tal. Eis a vida de Florencio Delgado Gurriarán, poeta valdeorrer, republicano e galeguista. Moitas gracias. Antes da canción que imos interpretar, se queredes facer algunha pregunta, algunha reflexión, algunha adenda, algunha intervención propia de alguén que teña algo que decir deste home, que seguramente que o ten, ou preguntar algo. Se sei, contesto, e se non, cantamos. Dúas cousas, nada máis para engadir por enriba. A entrevista de Dolores Plada que fala Ricardo, que, bueno, xa falou el da importancia que ten, pódese consultar en internet, marcades Dolores Plá, vos salen varias cousas e unha delas é a entrevista. O Ipanema, o barco onde chegaron estos exiliados, non trasterrados, exiliados, que José Gaos falaba de trasterrados, aquí non se trasterrou a nadie. A xente se exiliou porque senón a fusilaban, non? Tamén está na Fundación Pablo Iglesias en internet, Fundación Pablo Iglesias, e aparecen os diarios da bordo do Mexique, do Sinaia e do Ipanema. E, bueno, son uns diarios moi interesantes de como se vivía a bordo, as xentes máis ou menos que podían ir. E Vieiros si xa pode atopar en internet, creo que Domingo mercouna fai pouco por 20 euros. E unha revista, pois, o que dixo Ricardo, non? Quizás a revista máis importante feita na emigración, no exilio. Nada máis, así, se hai algunha
pregunta, algunha aclaración? Cristina. Jesús. Acaba de sacar un dente e di que non pode... Isto é porque ides inaugurar con Galaxia, pode ser? Non, esta non. Esta é unha exposición que ten 23 anos. É Hai dicir, algunhas fotos que non están no libro, Eh? algunhas das fotografías que non están no libro. Sí, claro. Estou aquí chanando para... xa supoño. Este é do Concello do Barco, Eu non? non as vendo, pero Digo, é do Concello do Barco. é que fixen para o... Bueno, fixen eu Isto para... foi o que nos ofreceu o Gustavo de traer aquí a Coruña. Que a metíamos na Esta furgoneta é unha e se exposición que eu tratei de utilizar na primeira e única nun principio charla sobre Florencio para apoiala gráficamente ou iconográficamente. E entón, vamos, creía importante ter unha noción sobre Florencio e o seu itinerario vital de compromiso máis clara e máis visible. É o único que pretendí. E dar a conocer un traballo feito hai 20 tantos anos que ten a súa importancia. Pero é diferente, Nós unha vez debatíamos, tú te comentas algunha vez de por que Florencio, o sea, por que el non puido regresar, porque a familia tiña resistencia a irse para dentro. Porque es que non coñecía, non, basicamente. Sí, claro, bueno, os fillos viñeran xa sobre esas datas, sobre os 68, despois del, viñeron por aquí. E, bueno, cando deixaron de vir e tal, os fillos tamén, creo que lle puxeron proa a idea, e a muller, por suposto. Agora, que el, bueno, el de cabeza, el quedaba ali, co seu Porto do Río, con seu Córgomo, cos castiñeiros, con Prof. Davidul, Co Godello, a Mencía. co Godello, a Mencía, e incluso con algún aire centroamericano novo para bailar. Eu te sigo insistindo nunha, que no fondo é casi unha dúbida, non? Que é a cuestión da relación, é dicir, da cuestión de Galaxia Edicións do Castro, non? É dicir, a min dame a sensación de que este home con Galaxia tiña moita afinidade, con Del Riego, sobre todo con Del Riego, que era, e de feito, en Vieiros, o que dicías ti, foi a ponte que houve entre Vieiros e o interior. E o interior, que, por certo, o amigo Soto non o valora adecuadamente en ese sentido, non? Eu creo que sí había unha relación, unha coincidencia de tipo de política cultural, da cultura galega como esencial na constitución dun país, non? Pero que había unha diferencia política, ideolóxica, non? É dicir, Delgado Gorriarán, é dicir, póñelo ti no libro, non? No ano 82, ainda confiaba en resucitar o Partido Galeguista, non? E dicía, aquí en México, ali morreredes todos, pero aquí en México seguimos sendo do Partido Galeguista. Sí, e da Hermandade Galeguista. E esta xente do interior do Grupo Galaxia, bueno, a principios dos anos 50, abandonou toda a idea de reconstituir o Partido Galeguista e, de feito, acabaron en realidade galega aplaudindo a monarquía, non? E aí hai unha diferencia que é a fundamental de porque penso eu que a mellor os libros se editaron en Edicións do Castro, que era unha editorial pois republicana, nacionalista, en fin, e de resistencia, vale? Sí, eu creo que efectivamente cando tratou de remover, é dicir, a min incluso teño algunha carta que me escribiu a ver que me parecía revitalizar o Partido Galeguista. Bueno, eu daquela era bastante máis revolucionario que agora. E dixenlle que bueno, que bueno. Pero si é certo, vamos, é a hipótese que eu formulo con pouca información a ese nivel, non? Que se sentiu traizoado. Florencio, no ámbito político exclusivo, sentiuse traizoado e hai algunha das cartas que dice de novo os galeguistas fomos separados e levamos un bo hostiazo. Claro, así de claro na carta. E claro, é dicir, aí estiveron, claro, vamos a ver, os bimbios daquela eran Avelino Pousantel, porque mantivo unha relación epistolar, pero que non sacas nada en concreto do que había tal.
Logo, claro, el falaba das primeiras eleccións onde non rascou nada o galeguismo, non? Logo, houbo o tema das municipais, que, bueno, con aquelo de unidade galega e tal, que, bueno, hubo aí un guicho de fiestas e de tal. E logo, claro, montaron aquel congreso coa realidade galega polo medio e quedou totalmente disolvido todo e entón, vamos, creo, porque eso xa foi un pouco despois e non tampouco tive moita ocasión, pois xa veu tamén o seu declinar, houve menos correspondencia, tiña algunha correspondencia ca familia e tal, pero non, eu creo que pechou a carpeta, ali fixeron incluso declaracións políticas de Irmandade Galeguista acerca da necesidade do galeguismo unido e tamén E o recolles no libro. Está recollido, sí, iso está recollido. E claro, máis alá deso, pois tampouco hai documentación que o poda acreditar. Eu queria comentar un detalle. Sí. Eu creo que é un tema que non é profundo, norte-sur, contra ou a favor de, sino que Isaac Díaz Pardo era unha persoa moi particular e ele sabía atraer a moitas persoas, conseguiu, entre outras cousas, crear unha colección no seu momento única, como era documentos, de grande valor, ainda que poida disentir de algún título e outro, de grandísimo valor, e tiña habilidade, diría eu, de atraer a persoas que, se non fora por ele, non terían publicado onde publicado. Home, foi o meu caso. O meu caso foi ese. Ten que ver con cuestións políticas, va moito máis alá. Sí. Pero é que eu creo que Florencio estaba nesa onda. Estaba nesa onda, entre outras cousas, pola desubicación, porque probablemente ele preguntaba moito a xente, pero políticamente que pasa? Que pasou aí? E era moi difícil tamén de explicar o que pasaba aquí, tendo el unha visión idílica do galeguismo e unha visión fora da realidade. Eu que si lle pregaría a Ricardo, falámoslo antes, que ten que poñerse máis a obra de algunha forma na cuestión da correspondencia, bueno, de sacar a luz toda unha serie de documentación que nos veñen ben as persoas que nos interesa. Os filoflorencianos. Exactamente. Filosotos florencianos. Cuidado. Carallo. Soto de Luis Soto Fernández, colega de Florencio Delgado en México. Sí. E que de todas formas que sí hai unha que señalaba Ricardo, hai que facer todo un estudo de sobre todo da primeira época, estaba no 50 e algo do exilio galego en México. Dicir, os problemas que houbo, a importancia que pudo ter a alianza famosa que o Consello, o Padroado, dicir, que son entidades promovidas polos galeguistas, polos nacionalistas do Partido Galeguista, e o que comentábamos antes, ao final non é que sea positivo ni negativo, remataron en maus do Partido Comunista, non? E do amigo Soto. Entón, dicir, todo ese proceso que pasa aí, non? De respecto a Florencio, Bretaña, en fin, Esturao, todos que eran do Partido Galeguista realmente, que algún deles, como Lope Durá, despois pois tamén aderiuse a... Bueno, vou a ver se me xubilo. Facer xa fixen algo, pero con calma e con tal, unha vez que eso que acabe a feira, pois xa colleremos carreira. Xa avisarás para chamarte que veñas aquí outro día. Vale, de acordo. Pois nada, moitas gracias a todos.